Ola a todos e todas, somos Ángel Rivas e Damián Otero. Vamos facer velas aromáticas de cera da bella e esencia de xadmín. Para a súa elaboración imos utilizar como materia prima cera da vella. Ademais, precisamos esencia de xadmín, candelo para mecha e uns vasiños portavelas, con un cazo para quentar a cera e colorante. Para facer as velas, Derretemos e mesturamos nun cazo o colorante, a cera de abella e a esencia de xadmín. Despois, nun vasiño portabelas cun candelo, botamos a mestura e deixámola refriar. Conservarémolo nun sitio fresco e seco e non ten fecha de caducidade. Envasado en o envasado é no vasiño portabelas. O nome do, do produto é Velas Luz Azul. Os fabricantes, envasadores e vendedores son Ángel Rivas e Damián Otero o lote número 1, cantidade neta 60 gramos, e non ten data de caducidade. Os gastos de produción por unidade son vasos 1,60, esencia de xadmín 1 euro, candelos 10 céntimos, acera recollido do panal, colorante 20 céntimos e etiqueta 20 céntimos. Os gastos de comercialización son 3 euros e 10 céntimos, co 21% de IVA incluído, E o precio final é de 6 euros. Os beneficios que aportan estas velas aromáticas son, ademais de ser decorativas, permiten nos ter os teros beneficios de aroma, da aromaterapia. As velas consiguen proporcionarnos relaxación e combatir o estrés. Ademais, o xadmín ten propiedades contra o estrés, a ansiedade e a depresión. O eslogan é, ilumina e aromatiza os teus momentos relaxantes coas velas luz azul.